A Torre do Escuredo do Grove podería perder a súa declaración de ben de interese cultural. Dende Patrimonio toman a decisión tras unha reclamación da familia propietaria solicitando que o inmoble non é un castelo, como así consta na súa declaración. Dende o Grove mostranse sorprendidos por esta decisión, xa que aseguran ter dos informes de Patrimonio totalmente contraditorios. No seu día, a través dunha moción de Partido Galeguista que falábamos da Torre Escuredo, donde o informe de Patrimonio poñía en dúbida que se podía seguir sendo catalogado BIC ou non. En cambio, temos outro vinculado ao informe do Pexón, donde fala expresamente do BIC Torre Escuredo. A Torre do Escuredo atópase en mal estado, sen recibir os cuidados e mantementos necesarios, tarefas que corresponden á familia propietaria. Dende o Concello sospeitan que os donos teñen outros intereses. Pero é certo que a propiedade está abandonando totalmente a Torre Escuredo. A propiedade leva anos buscando claramente a ruína da Torre Escuredo para intentar sacar adiante unha operación urbanística que levan tempo querendo sacar, non? Agora ábrese o tempo para reclamar a decisión de Patrimonio. Dende o goberno local xa traballan no recurso para evitar que o edificio perda a súa declaración. E desde logo estamos xa traballando fai semanas nun proxecto para reclamarlle á propiedade a obriga que ten de manter a Torre Escuredo nas mellores condicións, porque sigue sendo un ben catalogado patrimonialmente. Igual non é BIC, iso xa veremos no futuro, pero a día de hoxe sigue sendo un ben catalogado patrimonialmente. E temos que traballar todos conxuntamente para preservar a Torre Escuredo e incluso mellorala, porque hai que recoñecer que a situación actual non nos interesa a ninguén. No proxecto do Pexón do Grove, o Concello xa estudaba a posibilidade de que a Torre do Escuredo puidese ter carácter público, unha medida que dende o goberno local tamén estudarán. Buscaremos a fórmula de dar pasos adiante de tal xeito que se fora necesario, hasta chegado ese punto, se fora necesario, estaríamos pola labor de abordar un expediente para intentar preservar e conservar ese espazo con criterio claramente público. Outra das posibilidades que o Concello baralla para que a Torre do Escuredo manteña a súa declaración de BIC é o seu carácter histórico. Segundo indican dende o goberno local, o edificio tivo súa importancia na historia de Galicia, xa que por el pasaron personalidades como Emilia Pardo Bazán, Curros Enríquez ou ministros da época.